isto xa son arquitecturas complexas, pero a mí encantaría, vale? Isto tamén é investigación, acción, participativa e poñemos as etiquetas que queremos. Entón, por un lado, e polo outro, claro, nós no libriño non transcribimos as entrevistas. O que facemos é un relato, como un conto, que de alguna maneira recolle o que foi, o que non foi contado, bueno, recolle un pouco, sí, como ese conto desa parroquia, vale? Entón, non sei, igual é un tema do que teria que pensar máis, como facemos con eses silencios que os hai, obviamente, pero que eu de alguna maneira integro nese conto. Non sei poñerche ahora ningún exemplo concreto, pero como, bueno, deste tema falouse moito, había moito que tal, este tema costou un pouco máis entrar, pero, sabes, como que tamén hai maneiras de nomealo, pero que está en formato conto, non? Cando faz máis en formato transcripción dunha entrevista ou como máis literal a entrevista, pois é complexo o tema dos silencios, sobre todo porque aí hai moitísima información contida, non? Entón, bueno, non sei, habería que revisar cada caso en concreto, sí, non sei como se faría. Pero, bueno, dá como para pensar sobre temas, eso. Pois moi ben, pois chegamos a hora, entón vamos pechar. Quería recordaros que mañá continuamos coa sesión que tedes aí no programa, que empezamos ás 9. Vamos coller todos un vuelo dirección Madrid-Buenos Aires e nos vamos trasladar a nosa pequena comunidade argentina que temos aquí moi ben representada, empezando por un italiano, pero que casi xa é argentino de adopción, e por un argentino, pero que xa é galego de adopción, e creo que con iso tamén vamos a abrir pois outras perspectivas distintas, non? Que teñen que ver co que era a intención e os objetivos do proxecto. Agradecervos a vosa presencia hoxe e podemos darlle un último aplauso que o ten ben gañado.